Heredeiros da Cruz e Monolius Dop desembarcan en Noia nunha nova edición do Estival Fest. A popular cita adiántase este ano o 17 de maio e celebrarase de novo no IES Campo San Alberto cun aforo para 4.000 persoas. O Día das Letras Galegas celebrarase en Noia a ritmo de música da terra e Heredeiros da Cruz e Monolius Dop chegan ao IES Campo San Alberto para dar un concerto nunha nova edición do Estival Fest. O popular festival adianta este ano a súa celebración o 17 de maio para aproveitar unha data tan relacionada coa lingua galega. O Estival Fest, que este ano decidimos varialo de fecha, elixir un día que eu creo que a todos nos ten que facer sentir orgullosos como o Día das Letras Galegas, e buscando a dous grupos, eu creo que de máis referencia no rock galego, como pode ser Heredeiros da Cruz e Monolius Dop, non? Xa estuvamos aquí os dous xuntos, que foi un éxito, e queríamos volver a telos. Isto vai a ser o día 17 de maio, buscamos un horario, que é o que estábamos falando ahora con Toñito e con Beni, buscar ese horario que non cada vez un pouco máis de tardeo, non? E non buscar tanto esas horas nocturnas. Vai ser ás 9 da noite no Instituto IES, as entradas van a ser de 10 euros, gastos incluídos, se pondrán a taquilla.com. Os protagonistas do día serán Monolius Dop, banda originaria de Noia, e Heredeiros da Cruz, que malia non ser natais da vila, si teñen fortes vínculos con ela. Non é a primeira actuación que darán as dúas agrupacións en Noia, polo que o escenario non será novidoso. Para nós, antes de nada, agradecer a Pepe e a Liliana de Cultura, todas as administracións que puderon facer posible este concerto. Para nós é unha honra volver despois de 7 anos, que xa fai 7 anos deste concerto, e volver a repetir o formato no mesmo sitio e con Heredeiros, que para nós é banda irmán. Heredeiros da Cruz chega a esta cita despois de estrear disco a principios deste ano. Son unha das bandas con máis experiencia do panorama musical galego, o que lles exixe un duro traballo de innovación con cada álbum que ve a luz. Os discos teñen unha responsabilidade enorme, de feito, nós paramos un ano enteiro. Me encantan as preguntas serias. Eu realmente disfruto máis cando falo seriamente, non cando divago e trato de entretener a la plebe. Non, a mí me gustan os temas serios. E para nós o disco era un tema moi serio porque levamos 33 anos tocando e a xente, curiosamente, quer ver o mismo, pero diferente. As entradas sairán este venres á venda para intentar ateigar un recinto como o IES Campo San Alberto con capacidade para albergar a 4.000 persoas.